esta finca, pero ao levantar eso teño orden de cortar todo o que faga daño. Mira, é do mesmo señor, a finca do baixo, unha denuncia do que está sucedendo en toda Galicia. De feito, bueno, pois, antes estivemos en outras múltiples comarcas xa, non? Denunciando a situación de impunidade que están tendo e que está ademais facendo posible a Consellería do Medio Rural na medida en que é quen ten que actuar mesmo cando se fai unha denuncia de tipo administrativo para que se cumpla a Lei 3 de 2007, que é a Lei de Prevención de Incendios. Esa Lei de Prevención de Incendios dice textualmente que non se pode directamente, sin guardar ninguna distancia, dice, non fala de distancias, dice, directamente non se pode plantar especies forestais en terreno de uso agrícola. Vale? E por eso digo que non vos comades a cabeza con que se hai tanta distancia, vai máis ou menos distancia. Non se pode plantar especies forestais en ningún tipo de terreno de uso agrícola. Neste caso, ademais, é zona de concentración parcelaria. Sí, está concentrado todo isto. Xa desde o ano 73, 72, 73, está todo concentrado. As fincas, obxeto de denuncia, e a finca, está claro, non é evidente, na medida en que se dedica, ademais, á produción hortícola, a finca colindante, que é tamén terreno de concentración parcelaria do ano 73, que decía o señor, polo tanto, non fai falta facer máis investigación que o propio feito de que foi xa concentrado e gastado o diñeiro público además niso. Esta situación a nós que nos parece, decir, por que habendo mismo unha denuncia presentada con papeles, denuncia administrativa, feita según establece os cauces da propia Lei de Prevención de Incendios, diante da administración, neste caso diante da Consellería de Medio Rural, non se está actuando, non se está facendo que esta plantación sexa levantada, como indica a lei, ten que notificar aos donos que esta plantación non pode estar aí, que, polo tanto, ten que estar levantada, e nós o que pensamos é que este e outros centos de casos que temos denunciado, xa van máis de 200 casos que tamén, como o desta explotación, temos denunciado a día de hoxe no Sindicato Labreo Galego, pois todos estes casos están impunemente deixándose que medren, por suposto, os árboles, que sigan facendo o dano irreparable a esta explotación e a todas as demais, e que, polo tanto, vayan tamén as persoas donas de estas fincas, das fincas que se forestan, entendendo que poden facer o que queiran, o que lles dé a gana, mesmo habendo unha lei, porque, total, ninguén vai actuar contra iso, porque están sendo tratados de maneira. Estas plantacións que se fixeron por aquí, collen por donde, na parte onde empeza a nacer o sol, e hasta mediodía nos pega, en mitad da explotación, o sol. Eu, da finca 14, xa toixen a hermana do propietario aquí, para que vira que non era cousa miña que se me metía na cabeza que me facían daño, trouxen aquí para que vira que hasta o mediodía, porque o hermano, o dueño da propiedade 14, vive en Sevilla, é un profesor. Entonces, díxome que ele non vivía do campo, era unha vez que viña a Galicia que quería ver 4 robles na finca, pero é unha finca agrícola. Entón trouxen a hermana, como ele cando viña a Galicia, aquí non concedía que houbera sol. Entonces trouxen unha hermana e díxome por que non abandonaba a mitad da finca. Entonces, de que vivo eu? Bueno, eu non, agora a filla que é o que leva a explotación. Eso foi o tema, é o tema. Entonces, córtanos, xa temos unha ata levantada notarialmente, donde veu a notaria con un fotógrafo levantar ata de que hasta mediodía mitad da explotación non nos dá o sol. Entón perjudícanos, mesmo agora esta parte que ves aquí na tapamos, porque aquí en Galicia, a partir do 15 de agosto máis ou menos, xa as noites cae moito no que chamamos herballo. E hai humedad, e ao ter humedad hai que usar moita ensepabotritis, moita insecticida, e iso entonces non nos é rentable se esta parte de arriba deixamos sin tapar por ese tema. Porque claro, ao mellor dá o sol, hasta mediodía non seca. Toda a noite, que xa é moito máis grande, entón xa deixamos sin tapar así. Porque vemos que non hai posibilidade, vamos luchando, e o que vemos é que vai haber que abandonar, que é o que lle decía aí no outro día a filla, dixo, bueno, terei que deixar de pagar a seguridade social, e darme de baixa, e ser un máis poparo. En vez de temos unha empresa que está empezando a funcionar, porque estamos empezando durante o verano, 3 meses, danse sobre entre 8 a 12 puestos de traballo, cando estás caseando o traballo, o que están é que te ha abandonado. Pensamos que ademais está habendo unha trama perfectamente
organizada desde a Xunta de Galicia para que esta situación sea legal dentro de nada. Como? Ben pola vía, e para que se produzan ademais, non? E para que se produzan ademais non só especies para a produción de madeira, sino tamén especies basicamente para a produción de enerxía. Como? Bueno, pois a propia lei de mobilidade de terras que antonte mesmo entrou en vigor, esa lei prevé que nas terras que entren a formar parte do Banco de Terras, calquera terra que entre a formar parte do Banco de Terras, primeiro, poida arrendala alguén que non é agricultor ou agricultora. Por lo tanto, o sentido e espírito do Banco de Terras xa non é para dotar de base territorial as explotacións. Xa non é para aquilo que nos dicen tanto de que temos que reducir os nosos custes de produción e, por lo tanto, producir alimentos nas nosas explotacións para non ter que comprarlos. Se a base territorial que temos de terra agraria neste país poden tamén acceder a ela as empresas, ademais das explotacións, está claro que as empresas non a van a dedicar a producir alimentos para o gando nin a producir alimentos para a ciudadanía. O que van a dedicala, e a segunda parte, é basicamente para producir agromasa, para queimar, para producir enerxía. Por lo tanto, estamos falando de empresas que o que queren é facer un aproveitamento enerxético da terra agraria. E a nosa pregunta é, onde pensan que vayamos a producir, por lo tanto, os alimentos? Se na terra agraria se vai producir enerxía. Onde vamos a producir os alimentos? Bueno, pois isto, ademais de estarse, non só xa neste momento, vixente a Lei de Mobilidade de Terras, estáse preparando a Lei de Montes de Galicia, que vai nese mesmo sentido, que permite que naquela terra que está abandonada, e inda que estea ao pé de uns invernadoiros como estes, de unha horta como esta, esa terra, a través da Lei de Montes, estou falando agora, non? Si pasa 2-3 anos sin cultivo e, polo tanto, consideran que está abandonada, tamén xa se pode forestar según a Lei de Montes que están preparando. É dicir, outra lei máis, por eso falamos de trama, vale, desde a Xunta de Galicia, para facer que todo isto que hoxe non queren aplicar a lei porque está denunciada administrativamente non a están aplicando, bueno, pois o que queren é facer que todo eso se consolide e dentro de nada, cando aproben todas estas leis, isto sea xa perfectamente legal e a desfeita deste país para a produción de alimentos sea perfectamente legal.